Ola! Que tenía que decir aquí? Son Nerea, de Conxeito Sexoloxía, un proxecto de educación sexual dirixido á mocidade. E hoxe imos falar de pornografía. Pero sabemos o que é realmente a pornografía? Pois a pornografía é a representación audiovisual de contido erótico e explícito. Na maioría das ocasións, as persoas comezan a visualizar pornografía a tempranas idades para saber máis cousas sobre a sexualidade. De feito, o 53,8% da poboación comezou a consumila antes dos 13 anos e 8,7% antes dos 10. A verdade é que na miña experiencia a xuventude comeza moito antes. A miña realidade é que cando estou en sexto de primaria, a maior parte da clase veu pornografía nalgunha ocasión. Moitas veces, sen ter interese en vela, simplemente apareceu. Pero a pornografía é realidade ou ficción? Imos analizar uns datos para descubrilo. 1. As persoas. As persoas que aparecen na pornografía son actores ou actrices que foron escollidas previamente. Os corpos que se mostran aparecen na maior parte das ocasións depilados, sen graxa, sen estrías, sen varices, non representando a maior parte da poboación que sí que conta cunha diversidade de corpos, de formas e de tamaños. Os seus xenitais moitas veces non representan tampouco a maioría da poboación. A que non vos atopades pola rúa normalmente a persoas como as que aparecen nas pelis que vemos polo día a día? Pois na pornografía sucede igual. As persoas que aparecen son actores ou actrices que foron previamente seleccionados. O vestiario tampouco é o habitual. Escollen prendas de roupa cun obxectivo de sexualizar eses corpos e convertir unha serie de prendas de vestir como eróticas, aínda que as prendas de vestir non teñen nada de erótico por si mesmo. Ademais, a imaxe que vemos nas pantallas foi previamente retocada. Esas persoas fixeron paradas para retocarse maquillaxe, limparse o suor ou moitísimas cousas máis, ciruxías ou modificacións digitais para mostrar o que a cámara quere mostrar. Os seus corpos representan un ideal de beleza que non se axusta á realidade. Sin embargo, sí que xeran unhas ideas na nosa cabeza que nos fan pensar que é o ideal que queremos alcanzar, pero estes ideais moitas veces son inalcanzables. 2. A interacción e as tramas. Nas películas pornográficas non se mostra en ningún momento ningún tipo de comunicación, consentimento ou consenso. Estes tres aspectos están moi relacionados coa responsabilidade afectiva, que significa coidar das persoas coas que compartimos o noso tempo. Nas películas pornográficas isto non aparece. As persoas parecen saber en todo momento o que quere a outra persoa. Nunca paran para preguntar se a outra persoa está a gusto, se desexa cambiar algo, se todo está correndo perfectamente. Parece que teñen unha especie de telequinesis e poden lerse as mentes. O consentimento nunca se expón de xeito explícito. As persoas incluso plantexan o non consentimento. Toda esta trama foi decidida previamente detrás das cámaras, porque se non hai consentimento, o que é unha violación. É moi importante asegurarnos de que se en algún momento temos unha relación erótica con outra persoa, estemos seguras ou seguros de que esa persoa se sinte a gusto. O desexo, a excitación e o placer que se mostran nas películas porno son irreais. As persoas están interpretando un papel e por iso mostran o que queren que nós vexamos nas películas. Tamén teñen pautada unha coreografía. Saben de antemán o que van facer, como van facer e en que momento. Estas coreografías normalizan unha serie de prácticas e poñen en segundo lugar outras. Moitas veces están centradas no placer da persoa que ten pene. As emocións que aparecen nas películas tamén son provocadas. Non nos esquezamos de que as persoas que aparecen son actores e actrices e van mostrarnos o que queren. E ademais parece que todo acontece dun xeito perfecto, idílico. Aí ninguén ten un tirón, nin ten que parar para beber agua, nada de nada. 3. Influencia social. Non debemos esquecer que estes vídeos reproducen o machismo que temos na sociedade. Expoñen ideas de como deben ser as mulleres e como deben ser os homes, en concreto na sexualidade. Eles aparecen sempre como moi varoniles, son os que teñen que tomar a iniciativa, expoñen roles moitas veces moito máis dominantes e elas son máis sumisas, as que se deixan facer, que se expoñen a calquer tipo de desexo que el poida ter. Toda esta erótica está centrada en valores heterocéntricos.
Se a relación non é heterosexual, ven especificado no título para diferenciala. Toda a pornografía está cargada de estereotipos. Non debemos esquecer tampouco de que a pornografía é unha industria e, como tal, responde aos intereses económicos dunha sociedade capitalista. Isto que significa? Que moitas veces coloca en posicións de desigualdade a diferentes persoas. Deste xeito, coloca a unha serie de persoas ou prácticas nunha categoría de superioridade ou privilexio frente a outras. Aquí, as persoas heterosexuais e aquí, ao resto das orientacións sexuais. Aquí, as persoas cisexuais. Aquí, as identidades non binarias ou transexuais. Aquí, as persoas brancas. Aquí, ao resto de etnias. Aquí, as persoas en necesidades educativas específicas ou con diversidade funcional. E aquí, as persoas que sí que terían estas características. Aquí, as persoas con maior capacidade adquisitiva e aquí, as que menos teñen. Tamén, a pornografía máis accesible ou a mainstream establece unha diferenza entre o que é normal e o que é raro. Pero a realidade é que a diversidade nos afecta a todas as persoas e o normal é que sexamos diferentes. É por isto que a maior parte da xente protesta en canto á falta de realismo da pornografía. A maioría da xente non se sinte reflexada na pornografía. Dito todo isto, agora que pensades? A pornografía é realidade ou é ficción? Lembra, a pornografía é unha filme, non é un documental.